asuntativas activa as axudas do Galicia Emprende con 5 millóns de euros para crear e desenvolver novas empresas. As solicitudes á primeira convocatoria poderán presentarse a partir de mañá e ato 20 de suño. Asunta vende activar mediante a publicación o seno diario oficial de Galicia do programa Galicia Emprende dotado con 5 millóns de euros para apoiar a creación e consolidación de novas empresas por emprendedores autónomos e PEMES. A presentación de solicitudes á primeira convocatoria estará aberta dende mañá 18 de abril ata 20 de suño. Como novidade este ano irá seguida da outras convocatorias sucesivas a partir do 30 de suño e do 10 de outubro para facilitar a presentación de novos proxetos. A xunta incrementa este ano un 35% a dotación do Galicia Emprende, co que se prevé apoiar 160 novas empresas con axudas directas de ata 175.000 euros, impulsando así a posta en marcha ou consolidación temporal de compañías promovidas por autónomos e emprendedores, ao tempo que contribúe ao emprego de calidade. Deste seito prevese movilizar 14 millóns de euros en investimentos, así como a creación ou mantemento de alrededor de 500 empregos. O programa Galicia Emprende complementase coa primeira edición do Galicia Rural Emprende, especialmente deseñado para promover a diversificación e a creación de novas empresas non agrícolas no ámbito rural. Este programa dotado con 2,5 millóns de euros ten un prazo de presentación de solicitudes aberto a todos de maio. Ao amparo do Galicia Emprende apoiaránse proxectos con investimentos comprendidos entre os 25.000 e os 500.000 euros, con axudas que poden alcanzar o 35% do investimento no caso de pequenas empresas e o 25% para medianas, priorizando en todo caso o emprendemento industrial.